O Salón de Actos da Casa da Cultura de Taboada encheuse o venres a última hora de taekwondistas. Foi en homenaxe a un destes deportistas tabodeses, Daniel Areán, subcampeón de España na categoría alevín, medalla de prata no certame celebrado en Alicante. Acompañado de compañeiros, veciños e autoridades, este cinturón verde de 11 anos recibiu un recoñecemento polo Concello de Taboada polo seu mérito no escaso tempo que leva implantada esta disciplina na vila. Como foi ese campeonato? Bastante difícil. Por qué? Porque había bastantes cinturos negros e eran moi bos. E como conseguiches vencelos? Pois traballando duro, entrenando. Canto tempo levas practicando taekwondo? 2 ou 3 anos. Nada máis? No. E, bueno, a idea é seguir practicando porque vemos que ademais se che dá moi ben, non? Sí. Que é o que máis che gusta do taekwondo? Todo, a técnica, sobre todo. Porque, bueno, son un tipo de deporte que ten algo especial. Que é iso especial que teñen as artes marciais? Pois, a verdad, a variedade que ten. Gústalle moito a técnica de perna, verdad? Sí. De perna, por que, a ver? Porque aproveito a elasticidade que teño. O sea, que elasticidade, moita técnica, moito traballo, é o segredo para ser subcampeón. Sí. O adestrador José María Vega amosou a súa satisfacción polo resultado do alumno neste Campeonato de España 2016. Vega é director do ximnasio NECA en Monforte e instrúe taekwondo en Taboada, onde se celebrou recentemente o campeonato provincial. Fixo un recoñecemento aquí do propio povo pois para un deporte que é relativamente novo en Taboada, non? Sí, bueno, levamos un par de anos nada máis. En Taboada, sí, nós en Monforte xa levamos 20 anos, pero aquí en Taboada levamos un par deles. E bueno, pois chegou un éxito moi grande, moi pronto. A ver que é o seguinte que conseguimos. O sea, que apunta maneiras este rapaz. Sí, a ver, como él moi ben decía ahora, él estaba nunha categoría que unha categoría que había moito cinturón negro, él é cinturón verde. O sea, son 400 máis os rapaces que se estaba enfrentando. Non quedamos moi lexos do primeiro, que foi un rapaz de Murcia. Pero bueno, estar aí a punto de ser campeón de España con tan pouco tempo, eu penso que Dani que pode ser un habitual nos podiums, non só galegos, sino tamén nacionais, nos próximos 3-4 anos, a ver hasta onde conseguimos chegar. Traer algunha medalla máis do ámbito estatal para Taboada non parece algo complicado con esta progresión. Dani foi o único rapaz de Taboada que puido participar en Alicante. O deporte en idade infantil e a un certo nivel precisa sempre do apoio familiar. Os seus pais sempre están volcados con il, levan a adestrar a Monforte un par de veces a semana mínimo, cando hai clases extras e demais tamén fan o esforzo de ir hasta lá. E, bueno, nos no club de Monforte sorteamos unha bici para recaudar fondos para este viaxe, e a Dani aproveitou tamén deses fondos para poder viaxar, e, bueno, pues, cando ti faz un esforzo tanto económico como de tempo como de traballo e ver resultados, pues, o premio é doblemente satisfactorio. O clube monfortino trouxo de terras valencianas varias medallas para os 16 deportistas que participaron no campeonato. Trouxemos 9 medallas do campeonato de España, unha delas foi a de Dani, trouxemos 2 campeóns de España, Laura Álvarez en categoría Benjamín, e o trío junior de José Roca, Lescamba e Carlos Rey tamén quedaron campeóns de España en trío. E logo trouxemos outros 2 subcampeóns tamén, como Carlos Fernández e Alex Camba, que conseguiu un individual. E logo trouxemos 4 bronces, o sea que foi un campeonato. Eu contaba con traer entre 2 e 3 medallas, ao final foron 9, foi un éxito rotundo. Hasta un, non sei, sorprendeche un pouco, non? Cando contas con 2, 3, traes 9. Estamos a falar dun campeonato de España, é moi difícil, moi complicado. Repetir isto, non sei se conseguiremos algunha vez. Pero bueno, de momento, aí está.